A Deputación de Lugo vende aprobar as bases do programa Prende Bota Raíces no Rural. Tras a súa publicación no BOP, a vindeira semana abrirase o prazo de inscrición a este programa xuvenil destinado a mozos e mozas dos 58 concellos da provincia que contan con menos de 5.000 habitantes ou con saldo demográfico negativo. Poderán participar neste programa os mozos e mozas maiores de 16 anos e menores de 30 e que estén inscritos no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Consta de 4 partes. Formación que vai ser esta que se vai a poñer en marcha de forma inmediata, non? Despois vai haber unha parte que se lles vai a dar axudas ás empresas para que contraten os mozos e despois vai haber como outras dúas partes para darlles unha pequena axuda para que se dean de alta como traballadores autónomos, como autónomos ou que participen en empresas de economía social. Os 60 beneficiarios crearánse un futuro nos sectores profesionais con máis demanda na provincia. Centrámonos en 4 sectores, en agricultura e gandería, turismo e hostelería, medio ambiente, enerxía e auga, porque consideramos que son uns nichos de traballo importantes na nosa provincia. Prende está dotado en case 300.000 euros, o 92% procedente de fondos europeos, un programa de emprego xuvenil para loitar contra o Lugo baleiro. Nos axentes, os nosos mozos, para quedarse, teñen que ter incentivos e temos que desarrollar estrategias que favorezan que se quedan. E que os máis novos poidan vivir no rural e do rural. O programa Aprende o que facilita darlles unha oportunidade laboral a toda esta xente nova, toda esta xente que cree no rural, que naceu no rural e que se nega a marcharse, pero non hai oportunidades. O proxecto reforza as políticas de emprego provinciais. Estou seguro que vai ser o comezo de programas de máis volume, máis enerxía, máis intensidade. As que na actualidade a institución está a destinar 7,4 millóns de euros en 3 plans que dan traballo a medio cento de persoas e manteñen máis de 300 postos de traballo no rural da provincia.